Seguimos aquí nos paróns porque a empresa como non ha querido negociar nada, o único que sabemos dela é o que nos dixo fai unha semana e aquí seguimos todos compañeros de turno de tarde e algúns con outros compañeros aquí vamos a seguir hasta que nos reciban porque non queren falar con nós, nin siquiera falar. Dicir tamén que vai haber unha concentración o domingo ás 12 da mañá na Praza do Concello. Invitamos a toda a xente da comarca para que nos apoyen, porque temos que non nos parece normal ni siquiera que quieran falar con nós, parece que nos tratan como de segunda, e somos de primeira, eso é o primordial, vale? Os galegos non somos menos que os cataláns. Perdón, que é o que pedides ou que é o que lle queredes transmitir á empresa? Falar. De momento que se senten a negociar, que é o primordial, que se senten a negociar. Que non nos reciben, non sabemos nada deles. A única proposta que hai é que paralicen as inversións. O que queremos é abrir unha vía de negociación para que se senten a falar con nós. O que queremos é unha mellora salarial que creemos que a merecemos, non é ningún tipo de exigencia nin nada que salga do normal, simplemente unha mellora salarial para completar un pouco a diferencia que temos con outra planta que hai en Barcelona. Facendo o mesmo que fan nós, que facemos nós, teñen uns salarios superiores. Eso é moi simple. Eso comentabades que a raíz de que hubo incendio, hubo eses paróis, que vos enterastis que vos non tideis o mismo... Foron hasta ali, enteráronse de cual era a situación económica, social que viven en Lindes a planta, que é moi diferente a que vivimos nos aquí. E levamos 20 anos, non empezamos onte. En 20 anos todo o que se conseguiu foi por a loita do comité dos traballadores, todas as melloras. E sempre hubo unha negociación aberta ca empresa, pero esta vez pois non queren sentarse. Levamos, non é que fora ahora, levamos desde marzo. O sea, desde marzo dándonos largas. Dándonos largas e sin unha contestación firme. E agora o que vades facer é o domingo ás 12 da mañá? Unha concentración na Praza do Concello. Na Praza do Concello da Rúa, que é o que dicía o meu compañeiro Óscar, que invitamos a toda a poboación e todos os veciños de Valdeorras que se unan a concentración, que é moi importante. Quantas persoas estades en plantilla ahora mesmo? Uns 156 aproximadamente. Facedes 3 turnos? Nos 3 turnos. 200. Non sei se que algún quere decir algo máis ou... Simplemente o que estamos dicindo. Por veña, por moitas gracias. Nada, gracias a ti por darnos voz. Exactamente.